hacer un experimento do ovo flotante. Para eso necesitamos dos vasos con agua. ¿E máis? Sal. ¿E que máis? Ovos. Dos ovos e unha cullera. Entón, imos ver como botándolle sal nos dos vasos. Como botándolle sal nun dos vasos vai aumentar a densidade da auga e vai facer que o ovo flote. A ver, Antón, vamos meter os ovos con cuidado no vaso. Moi ben. Deixo que así. E agora o outro tamén. Genial. Agora vas botar sal neste vaso. Máis sal. Así. Agora remexemos un pouco. Vai botar máis sal. Moi ben, vamos remexer outro pouco. Máis? Falta un pouquinho, Tarde un pouco máis de sal, que ainda non flota de todo. Bota aí outra cucharada, entón. Aquí? Sí. ¡Oh! ¡E mira! Xa vamos, está flotando, entón. Víchelo. Sí. Este, o vaso que temos con agua e sal, o ovo está flotando. Este que está sin sal non flota. No. E sabes por que flota? E por que? Porque a auga ten máis densidade, igual que na auga do mar. Se flota máis fácil que na auga do río. Porque... aquí o ovo flota mellor, porque a auga ten máis densidade. Ovo?